Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Vinergi, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Vinergi é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Vinergi, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Deputación de Pontevedra aconsella manter a vixilancia ante o avance do mildio na provincia e manter ben rozada a vexetación baixo as viñas para evitar humidade excesiva e falta de ventilación que favorecen este e outros patóxenos. A Estación Fitopatolóxica Areiro informa ademais que coas choivas reiteradas desta primavera están a aparecer en certos predios algunhas follas coa necrose característica da botrite. O persoal técnico do centro dependente da institución provincial asegura que a humidade dos últimos días é moi favorable o avance do mildio. De feito, esta semana recolleuse o maior número de esporanxos nos captadores instalados polo proxecto Plasmo Wine no Salnés e en Areeiro. Ademais, tense observado manchas en formación con abundante froitificación e tamén acios sintomáticos, aínda que na viñas tratadas a situación está máis controlada. Deste xeito e dadas as aplicacións antimildio efectuadas, Areeiro aconsella manter a vixilancia, en especial nos predios con infeccións mal controladas e de seguir aparecendo síntomas renovar o tratamento ou cambiar de fungicida por outro con diferente modo de acción para previr a aparición de resistencias. As choivas reiteradas da primavera están a provocar en certos predios a aparición de follas coa necrose característica da botrite. Ademais, poden provocar que os capuchóns florais non se desprendan ben dos acios en formación e que sobre os restos secos se instale o fungo. Deste xeito, Areiro recomenda vixiar se finalmente se desprende o capuchón ou non para evitar o avance do fungo. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes,
Ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias 1 hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. Dé un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. A adega Martín Codax foi a semana pasada a sede do Foro Mundial de Cooperativas Vitivinícolas. Trátase do evento máis importante a nivel mundial pro sector. Un espazo no que se debate alrededor do modelo económico, social e colaborativo das cooperativas. Para Martín Codax é un orgullo, non, poder recoller que nos tuveran de referencia, é dicir, hai persoas que anduveron todo o mundo para encontrarse aquí, poñen a Galiza no mapa e a Martín Codax, non? É dicir, pois para nos enche de satisfacción, porque, bueno, pois ao lado de algúns dos que están aquí somos unha cooperativa humilde, pequena, pero, bueno, pois relevante, non? Neste mundo e, polo tanto, pois moi contentos, moi contentos. O intercambio de información, a cooperación entre empresas que compartimos, pois, un mismo xeito de organizarnos, non? Aunque haiga moita diferencia despois entre cada unha delas, pero é fundamental, non? Porque nos axuda a todos pois a entender como é o mundo do viño a nivel mundial, xa que todos temos esa vontade, non? De vender en todo o mundo e polo tanto pois tamén compartimos esas experiencias, esas novas tendencias de mercado, eses cambios normativos, non? Que agora cada día son máis globais e nos afectan a todos e, bueno, pois un intercambio moi interesante, non? Porque senón, pois sempre estaríamos coxos, non? Pensando que só o que nos afecta aquí directamente o máis local e o que nos afecta cando realmente nos está afectando o que pasa en todo o mundo. Este foro establecese como un espazo pro encontro e o debate, contando coa implicación de importantes representantes de proxectos pertencentes a algunhas das rexións vitivinícolas máis importantes do mundo. El objetivo principal de este foro es la agrupación de todas las cooperativas a nivel mundial, el poder estar representadas y luchar por unos objetivos comunes que tenemos todas las cooperativas del mundo. Poder dirigirnos a los organismos oficiales y estar representados y tener nuestro voto, nuestra voz, todo lo que sea necesario como agrupaciones de viticultores mundialmente. De feito, neste foro deronse cita proxectos cooperativos de América, Oceanía e Europa, entre eles, por exemplo, de Chile, Argentina ou Uruguai ou Italia, contando tamén con produtores de distintos puntos de España. El vino, cómo se comporta en nuestra sociedad, eso es importantísimo, saber defendernos de todos los ataques que se están teniendo en contra del vino, que bien, yo entiendo y digo que el vino no es un alimento necesario para vivir, pero es un medio de vida en nuestra sociedad, un medio de conversación. En todas las reuniones es un punto de unión. Precisamente esta foi unha das cuestións que se abordou nun dos relatorios, a relación entre o viño, dieta mediterránea e saúde, a cargo do doutor Ramón Struck. El vino consumido con moderación tiene efectos positivos, pero estos efectos se multiplican en el contexto en el que se consuma, que siempre tiene que ser con las comidas. Y lo mejor es la dieta mediterránea, que es una dieta muy rica en todo lo que es frutas, verduras, aceite de oliva virgen extra, frutos secos, legumbres, etc. El vino de por sí tiene alcohol y tiene unos compuestos bioactivos que se llaman polifenoles. El alcohol en exceso es claramente perjudicial para la salud. Los polifenoles son buenos, entonces el vino combina este efecto del alcohol, que a dosis moderadas también tiene efectos positivos, con los efectos positivos de los polifenoles, y ha salido pues una bebida que se consume desde hace 9.000 años en la humanidad, y si se consume desde hace tanto tiempo es porque tiene aspectos positivos. Outra das cuestións foi o relevo xeracional. O foro deu voz á xuventude, que está a coller cada vez máis peso no sector a nivel mundial. Soy de Chilecito, La Rioja, Argentina,
Soy socio de la cooperativa La Riojana desde el 2008 y a partir del año pasado hemos creado el grupo joven de la cooperativa denominado Jucolar. Principalmente la actividad de los grupos jóvenes es juntarse, ver qué problemáticas tenemos nosotros los jóvenes para seguir en esta actividad, la vitinicultura, tanto los problemas que hay acá en Europa como todo lo que es América del Sur. Principalmente nuestro aporte es tratar de llegar a unas conclusiones y unos ejes de trabajo para que de acá hasta el próximo foro, que será el año que viene, podamos tener unos ejes de trabajo y seguir comunicados con diferentes grupos jóvenes. Para os organizadores, a cita é tamén un bo escaparate para dar a coñecer o xeito no que se traballa aquí, o tempo que toman boa nota de outras formas de entender o sector noutras partes do mundo. Creo que Rías Baixas lle pode ensinar muitísimo, non? Pode aprender muitísimo a moitas das rexións en todos os sitios pois onde fales de Rías Baixas, pois é un exemplo de éxito, non? Un exemplo de éxito que sabe conxugar, non, o negocio, pero co reparto, non, dese negocio que deixa moitísimo ben social, moitísima ganancia social. En ese sentido, pois temos prestixio, moito prestixio a nivel mundial, é un xeito de facer as cousas que outros din estes foron capaces de facelo, en poucos anos, ademais, foron capaces de posicionarse moi ben, miran para nós con envexa e dirán, bueno, pois a mellor algunha das fórmulas que levou a Rías Baixas a estar posicionado, a Martín Codas a posicionarse nestes mercados mundiais e con este renome, pois será de aplicación tamén nas nosas empresas. En ese sentido, sempre é mutuo, non? É dicir, intentamos aprender e intentamos que aprendan. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Os viños de Rías Baixas son referencia no mercado británico. Así o comprobou o sector de Rías Baixas durante a celebración da London Wine Fair 2024. Máis de 300 profesionais, entre os que se atopan educadores do viño, catadores, importadores e mesmo máis dun Master of Wine, pasaron pola caseta deste Consello Regulador para aprobar algunha das 77 referencias presentes. Unha vez máis, situacións como esta mostran o aprezados que son os viños de Rías Baixas polo mercado británico. Por iso esta cita anual coa London Wine Fair é indispensable para a denominación de orixe. Ata alí desprazaronse o secretario xeral e a técnica de marketing Ramón Huidobro e Rosa Martínez, que xunto ás adegas que acudiron a esta feira puideron comprobar o crecente interese do sector profesional anglosaxón polos viños de Rías Baixas. Ata 77 marcas da denominación estiveron presentes na caseta, un gran abanico do traballo actual dos enólogos e as adegas de Rías Baixas, que inclúen elaboración sobre leas en madeira, espumosos de calidade, tintos e multitude de anadas que van dende un 2012, 2014, 2017 e algún 2019 ata a actual anada 2023, todos para ser probados polos prescriptores. Reino Unido é o segundo mercado de exportación dos viños da DO Rías Baixas e o primeiro de Europa dende hai máis de 20 anos. É por iso que conta con plan promocional propio que organiza diferentes actividades, entre as que se atopan unha misión inversa de prescriptores británicos en xuño, así como a xa habitual visita de Tim Atkins, un dos máis influentes prescriptores británicos, que será en xullo. Este mercado achegouse aos 1,4 millóns de litros en 2023, cun valor superior aos 9,5 millóns de euros. Xunto co de Estados Unidos, Reino Unido é un dos mercados por excelencia dos viños de Rías Baixas. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes.
Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A Ruta do Viño Rías Baixas participou na primeira acción do proxecto Formación e Creación de Experiencias enoturísticas sustentables desenvolta por Acebín con 32 rutas do viño de España. A acción estivo tamén enmarcada no programa Experiencia Turismo España. En ela participaron 16 socios da ruta, dende adegas a aloxamentos. A formación foi impartida por Víctor Manuel Sixto San José, director de consultoría e autor do libro Sorpréndeos, manual práctico para a creación e xestión de experiencias turísticas innovadoras, sustentables e digitais. O obxectivo era ensinar ás empresas socias da Ruta do Viño Rías Baixas a creación e o deseño de experiencias enoturísticas que as diferencien dos seus competidores. Este encontro é só o primeiro de moitos, xa que a continuación os socios poderán participar en varias formacións en liña e 3 obradoiros presenciais para poder aprender a crear unha experiencia turística única e nova, ademais de totalmente personalizada ao tipo de empresa e ás súas características. Unha vez terminada a formación, dita experiencia resultante incluirase no catálogo digital de experiencias de Ruta do Viño de España, co fin de comercializalas. A sustentabilidade e o enoturismo deben ir da man, e polo que a Ruta do Viño Rías Baixas participan en actividades de promoción e difusión que poñen o foco no turismo sustentable. O mes pasado, unha vintena de socios asistiron a un encontro do proxecto Galicia Destino Sostible, que trata de integrar esta nova forma de facer turismo en Galicia. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O viño volve manchar as cuncas no concello de Ribadumia. No municipio teñen todo a punto para gozar da festa do Tinto do Salnés, un evento que acada este ano a súa 51ª edición e que se prolongará dende o xoves 30 ata o domingo 2 de xullo. Tivo lugar a xa tradicional presentación da festa nunha adega. Este ano foi na de Javier Padín, un espazo onde o viño mestúrase co seu talento. O Concello de Ribadumia e a propia comisión organizadora, a verdade é que, pues queremos facer a festa a mellor festa, se pode ser. E para iso un dos ingredientes é a música. Por Ribadumia pasarán as mellores orquestras de Galicia e outras propostas musicais moi atractivas, como un tributo a Juan Pardo. Xoves 30 vai estar Panorama, como todos sabemos, o venres tamén vai haber ese tributo a Juan Pardo, que percibimos que hai moito interese. O próximo venres vai a estar Combo Dominicano e Cubo, dúas orquestas que eu creo que, pues tamén están a resaltar, e o próximo sábado vai a estar Saudade e vai a estar América SL, e o domingo, que para nós é moi importante, o domingo, que van a estar os grupos locais. Este ano tamén hai novidades pro xantar do sábado. Para unha maior organización hai só un único punto de venda e as mesas estarán numeradas. Sobre todo porque queremos ordenar, se é posible, mellorar un pouco máis, e a verdade é que creo que está indo a moi bo ritmo, creo que hai unha boa aceptación por parte do público. Ademais do gran xantar de confraternidade, a gastronomía estará presente nesta festa cun show cooking da man do Obradoiro de Hostalería do Salnés. Será o venres ao mediodía co viño tinto como protagonista. Dentro do noso proxecto do Obradoiro de Hostelería está o que é a promoción do turismo gastronómico, neste caso enogastronómico. É un proxecto moi interesante. Vimos colaborando con distintas iniciativas, tanto en gastronomía como en enoturismo. E tamén entenden esta festa como un gran elemento de promoción turística dende a Deputación de Pontevedra. Hoxe, dende o Goberno Provincial, aproveitaban para poñer en valor o gran esforzo que fai Ribadumia para organizar este evento. É unha experiencia xa 100% Rías Baixas, que é un dos grandes retos que ten a nova Diputación de Pontevedra, porque a verdade é que é felicitar porque o programa cultural que ten este ano Ribadumia, alcalde, parabéns. As mellores orquestas do panorama nacional van pasar por Ribadumia nestes 4 días. A deste ano será tamén unha festa do tinto pensada para todos e para todas. Ademais dun punto morado de atención a posibles agresións, nesta edición pensouse nas necesidades de todos os públicos. A inclusión e a igualdade para nós é algo moi importante,
vai haber pois unha zona reservada para esas persoas con pouca mobilidade, e vai haber un intérprete de lingua de signos, que para nós tamén é moi importante, para que todas as persoas pois poidan estar, bueno, pois aí. Ao mesmo tempo, aproveitaron para avanzar que o Concello canda a Xunta seguen a traballar na legalización da folla redonda, unha reivindicación histórica que, segundo apuntaron, está a piques de facerse por fin realidade. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Thorbeck Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Thorbeck Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra.